O novo curso que está a punto de comezar será diferente para o alumnado do CEIPE Plurilingüe Cruceiro. O Colexio de Vilalonga cambia de localización e múdase ao Rebel, nunhas novas instalacións máis amplas e con mellores accesos, seguindo a liña da nova arquitectura pedagóxica. O novo cruceiro é froito dun investimento de 4,5 millóns de euros. É un centro novo, con un mobiliario novo e tamén con plantexamentos arquitectónicos novos. É o primeiro centro no que hai aulas con divisións móviles ante a necesidade de compartimentalizar ou de pechar aula ou ante a necesidade de abrir esa aula para compartir máis alumnos ou máis actividades. O novo centro escolar terá capacidade para 450 alumnos, máis do dobre dos 211 que comezarán o curso. Deste xeito, estará capacitado para dar cabida a máis estudantes no futuro. Estamos, polo tanto, ante un gran centro, con 11 aulas docentes, 3 de infantil e 8 de primaria, cun aula de idiomas, cun aula de usos múltiples, de biblioteca, de música, de gimnasio interior e exterior, de comedor, en definitiva, o centro que nos gustaría ter en todos os lugares de Galicia con estas particularidades. O colexio ten un terreo dunha hectárea e conta con todos os servizos e comodidades do alumnado e da comunidade educativa. A partir de agora, imos contar cunhas instalacións modernas, luminosas, suficientes e dotadas das últimas tecnoloxías. O noso alumnado xa non terá que desplazarse polo exterior en días de choiva para poder acudir á clase de educación física ou de música. Desde hoxe, imos presumir docentes, persoal non docente, alumnado e familias do colexio do que formamos parte. Co novo cruceiro satisfaixe unha das grandes demandas da veciñanza de Vilalonga e da concelleira Paz Lago, segundo o alcalde que máis loitou por este centro. O próximo xoves comeza un curso escolar onde 211 nenos van a poder disfrutar destas magníficas instalacións e con este equipamento que podemos comprobar, presidente, tan moderno e tan innovador. O novo colexio non só conta con todos os espazos e modernidades necesarias para garantir unha educación de calidade, senón que ademais está situado no Rebel, nunha urbanización que o Concello está humanizando por completo para mellorar aínda máis a comodidade do alumnado, as nais e pais e os mestres.